de Ponteareas. Xa falamos pola mañá que ele é profesor de ensino medio. Está por aquí? Está lá. Vai a poñer. Que lle daba moita mágoa porque perderse a comida e, bueno, pues ele é super responsable, non quiso perderse as súas clases, que lle dixen se podría movelas para vir a comer con nós. E agradecemos que este aquí por segundo ano consecutivo, porque tamén é un perfil pois moi diferente. E o título da súa charla é Captura de relaxóns semánticas con a similaridade do coseno. Un exemplo en R. Isto agora para abrir a presentación. Para abrir a presentación. Dalle doble clic. Sí. Momento de tensión. A ver se vai a lugar. E mentras facemos tempo, ti eres profesor de galego, non? Sí, eu son profesor é que como... Entón, claro, veixo aquí a como ahora de repente... E supoño que o auditorio é maioritariamente... No, bueno, vas falar de cosenos, un profesor de galego... Sí, é unha cousa moi simple, a verdade, que claro, quedo un pouco sorprendido, non? Porque é de agardar unha cousa así. Isto de aí é unha cousa que non era, non? Aquí, F5. F5. Aquí. Aí está. Si tarda un intre aí, ahora non se aparece, pero aparece. Sí, entón, claro, é un pouquiño bastante máis simples, porque no meu caso é simplemente comentar un escrito, xa que é unha cousa moi sinxela. Eu estivera o ano pasado aquí. Sí. Está. Sí? Sí, non, que comentaba, o ano pasado estivera aquí tamén presentando un escrito daquela, co que presentaba unha fórmula que era unha fórmula matemática non moi complexa, pero que deseñara eu, non? Este ano nin iso, unha fórmula que se está superimentada, pero que é continuación un pouco do traballo do ano pasado. Entón, sí, como estaba nun congreso novo de R, eu a verdade é que traballei con R, pois traballo desde o 2012, 2013, dando aulas, dei aulas tamén na universidade, entón me implementei un curso de lingua e sociedade, entón traballase máis un aspecto máis social, que presta máis a estatística, con R, é dicir, que se aprendía R ao mesmo tempo que lingua e sociedade. Despois tamén a tese de doutoramento que fixen aquí nos sitios, pois fixena traballando con R, moitos scripts, moitas liñas de código en R. O que quería presentar hoxe, o ano pasado, falei de un corpus, tiñamos un corpus, era outra etapa da miña vida. Son filólogo, que traballaba con textos medievais galeses, unha lingua céltica que non se entende moi ben, entón fora cando tivera que, de alguma maneira, para darlle sentido, o que buscaba era segmentar o texto dunha maneira que fosen unidades relevantes a nivel sintáctico, que era a oración. O deste ano, entón, vai ser, xa temos as oracións, entón, como podo extraer relacións entre as palabras. Entón, iso xa o solucionamos. Como o mundo avanza, eu tamén, en realidade, este traballo fíxeno xa con outro corpus, que era un corpus, deixei unha Vinovi, ese mundo céltico, e paseime ao século XVI, os grandes navegantes, a Mendes Pinto, que foi un viaxeiro que andou por Asia no século XVI, que se publicaron a súa memoria no século XVII. Entón, o problema é que é unha obra do século XVII, entón non está nunha lingua estándar. É máis próximo, máis fácil que o galés, así é todo, pero non é estándar. Entón, se aplicamos as ferramentas que temos ao uso para darlle significado, digamos, lingüístico, para buscar cal é o suxeito, cal é o obxectivo, non nos van funcionar ben. Imos ter que ou ben deseñar as nosas ferramentas ou adaptar as ferramentas que hai, pero leva un tempo. Entón, como as ferramentas, iso, igual non funcionan ben, este era un viaxeiro que andaba pola Asia, sobre todo vai falar, obviamente, os viaxeiros andan dun lado noutro, entón visitan moitos lugares, o que imos ter é moitos topónimos, moitos nomes de lugar. Quería extraelas, e despois tamén, é un problema que está resolto desde finais dos anos 90, o da identificación NERC, está bastante solucionado. Non estaba solucionado, nen está tanto,
para textos históricos, obviamente, porque non son as ferramentas estándar, digamos que está máis solucionado. Estaba máis difícil o que é establecer relacións semánticas. Entón, o problema vai ser coñezo as entidades e cales son as entidades e quero ver se as podo, por exemplo, clasificar, de acordo? Por exemplo, teño unha cidade, Pequín, é dicir que é unha cidade, ou unha illa, Tanixumá, é dicir que é unha illa, de acordo? Entón, son relacións do tipo, pois, é membro da clase, por exemplo, Pequín, pois, pertence, atención, puxen pertence unha cuestión, pois, hai alguén aquí de lógica, de filosofía, de semántica. Normalmente, as relacións semánticas, falamos de relacións semánticas a nivel de sustantivos, nomes propios, adxectivos, estes son nomes propios, por iso puxen o pertence a, en realidad, unha instancia. Se non teria que poñer o símbolo da inclusión en matemática, traballei máis con matemática, membro da clase sería o símbolo da inclusión. Puxen iso, esta distinción, se credes, ontolóxica, de que é un nome propio, entón é unha instancia e non unha subclase. Pero sería esa relación. A efectos prácticos, de feito, imos ver que funciona exactamente igual. Esa relación de hiponimia, que se chama inversa hiponimia, ou a relación de cohiponimia, que eu poñera en coche, que está ben, son membros da mesma clase. Ou calquer outro tipo de relación. Por exemplo, hai nas que teñen nome propio, na semántica, neuronimia, en lógica, en inteligencia artificial, expresamos así, non é parte de relación, pois, Pequín é parte da China. Entón, esas son as relacións que eu quería solucionar. Entón, hai un modelo, é dicir, nada está inventado, un marco teórico tamén, de feito, un modelo, chamase modelo instruccional na semántica, que o que di é que as palabras que están relacionadas van compartir contextos, están en contextos similares. Entón, é un pouco que tamén comentaba o ano pasado. Que imos facer? Imos coller o corpus daquela e vou probar que funciona o modelo distribucional. A todo isto, sí, como linguaxe de programación, obviamente, vou usar R. Entón, o que fixen foi para este experimento, seleccionar entidades xeográficas. Aquí, para que se vexa, obviamente, o corpus ten moitas, e un viaxeiro ten perto de 900 entidades xeográficas. Aquí vou facer para que se vexa. Collín 3 illas e 3 cidades. Poño os nomes que parecen un pouco raros é porque escribían así, para que se vexa tamén que está sin normalizar. É dicir, que se aplicamos unha ferramenta de hoxe en día non nos vai funcionar. Normalmente unha ferramenta de hoxe en día de identificación de entidades ten que estar normalizada a entidade, senón non a recoñece. A verdade é que se fose un texto contemporáneo, sí, porque hai bases de datos suficientes. Entón, teño 3 illas e 3 cidades. E collín entidades que son claramente que non hai confusión, ademais, adrede. É dicir, para que non haxa, porque pode haber unha cidade que non ten cidade e illa, entón, Xava, Sumatra, a terra de Shima, que unha illa aí no Xapón. E que fixen? Teño segmentada xa, solucionei o problema da asolación. Atención, unha cousa que vai mudar tamén. É un texto do século XVII. Entón, non había profes de lingua e literatura como a min, que lle din aos rapaces, as rapazas, as oracións, máis ben breves, poñide puntos, non. Entón, tendían a facer oracións complexas, oracións compostas complexas, de feito. O concepto de oración é un pouquiño diferente ao que temos hoxe en día. Aproxímase máis ao noso concepto de parágrafo. E isto porque vai ser moi relevante, porque se falamos de contexto, o que vou buscar é contexto onde ocorre en termos. Canto maior, canto máis amplo sexa o segmento, máis relacións me vai encontrar, pero ou vai ter indicios de relacións, pois iso non significa que haxa relacións de outro lado. Entón, sí, o que acabo de comentar. Vaime ser, é dicir, o que vou buscar son concordancias, situacións en que aparecen termos no mesmo contexto. Entón, coas entidades que tiñamos, temos por aí, creamos unha matriz, isto tamén se fai, obviamente está automatizado, a partir de aquí todo isto é con R. É dicir, eu teño o corpus, teño segmentado, e R é que me vai xerar estes datos. O script, poño ao final, tamén está todo, é un script bastante simple, está en GitHub. Entón, creo unha matriz, e a matriz que me di? Pois que Sumatra aparece no mesmo contexto que cidade, pois unha vez,
pero no mesmo contexto que illa 13 veces. Xava, pois, 7 veces cidade, 11 veces illa. É así. Entón, algo moi simple, moi básico. Obviamente, isto como fago, mirad, que fácil é, non? Cos pacotes que hai de R, creo simplemente con iso, xa sería matriz para, atención, para todos os termos do corpus. Aquí estou collendo 6, pero xero, aí sí que temos un problema de feito de tempo. Mesmo, este é un corpus de sobre 250.000 palabras. Leva minutos, facer a matriz. Para un corpus así. Normalmente, hoxe en día, travese con corpora moito maiores, entón necesitaríamos, decir, xa a miña máquina xa quedaría un pouco pequena para isto. Entón, un gráfico tamén será con R. Que é o que pasa? Se eu represento, eu quería saber, quero saber se son illa ou cidade, quero clasificalas, non? Entón, que dixen? Que esa macra aparecía só unha vez como illa, mais aparecía 13, cantas veces dixen? 13 veces con cidade. Entón, o que podo facer é crear vectores, onde poño, é dicir, pois na vertical, en I, pois as veces que aparece coa illa, e na horizontal as veces que aparece con cidade. Son vectores, para todas as entidades. Xa digo, fixeron con Access, aquí sería multidimensional, poderíamos facer con todos os termos dun corpus. Entón, se o que teño son vectores, pois aquí é onde entra, podo resolvelo como ángulos. En realidade, o valor, por exemplo, que ten Tanishuma é un ángulo, fai un ángulo, con respecto, se collo a abscissa, se collo I, xe, para mí, para simplificar. E así vou xerar, entón, teño, por exemplo, un ángulo para Martabón, un ángulo para Tanishuma. Aquí collín dous. Cada un representa un ángulo, porque un ten, Martabón ten 18 ocorrencias con cidade, que é unha cidade, só unha con illa. Que é o que podo facer tamén, se teño os ángulos de cada unha? Podo medir o ángulo que hai de distancia entre as dúas, que sería este daqui. Entón, este é o que teño para Tanishuma, só Tanishuma. Isto sería o que teria para Martabón, só. Vedes que realmente están distantes. Pero este é o ángulo que teño, que é a distancia entre os dous vectores. Isto é o que quero medir, porque é o que me vai dar a proximidade ou a distancia entre eles. Moi simple, xa estou acabando. Como fago con ele? Pois nada, pois digolle simplemente a illa, é dicir, o que é aquí, por exemplo, para calcular o ángulo, fixeno coa tanxente, non? Entón, a inversa da tanxente, como 6x e I, como I dividido por x, entón teño a tanxente, inversa da tanxente, e despois teño o ángulo. Aquí, como dá en radians, eu funciono, non son tan matemático como vos, tedes aí un paseio a graus ao final. Pero é que é super simple. En realidade, é simplemente dividir, pois, a 8 entre 1, é moi simple. A tanxente, inversa da tanxente, e xa teño o ángulo. O que pasa é que, atención, teño o ángulo dunha entidade. O que quero é ver a relación entre as entidades. Se teño os ángulos de cada entidade, o que fago é a diferencia. E xa o teño. Ben, o ángulo podería servir como medida xa me daría unha aproximación. Que pasa? Que se calculo co seno vou ter un valor en terceiro, que para persoas como a min é moito máis fácil. Se é un coincidencia total, de feito, vai estar coa propia entidade. Vai ser unha posibilidade, é que hai unha relación moi alta, están relacionadas. Se é próximo a cero, é que realmente son distantes, non están relacionadas. E, efectivamente, isto é o que temos aquí. Se lembrades, Tanishuma é esa illa do Xapón, vexamos que con Sumatra, que é tamén unha illa, temos un valor que é case único. Con Xava, un valor que é case único. Pero con Martabón, que é unha cidade, atención, pero perto do mar, aquí é onde me cuestión. 0,46, 0,47, 0,40. Vedes que está lonxe do 1. É certo que marca algunha relación. Por qué? Porque o que dixen antes. O contexto que utilicei é moi amplo. Entón, como son relacións moi amplas, en realidad aparecen termos que non están relacionados. Entón, por iso digo que neste corpus vai-me captar moito mellor o que é a proximidade do que é a distancia. Pero é o que me interesaba a mí. Como se fai? Super simple. De novo, en R. Aquí xa aplicando a todas as entidades. Aquí soluciono entidade a entidade e aquí é a resta. Con operación de simplificación. Xa resolvín os ángulos e agora o resto e despois, pois, super simple.
teño ángulos para o poseo, xa teño ceros, acabei, teño solucionadas as relacións semánticas. Resultados, pois, vedos aquí, a verdade é que carga en todo, como é o. Entón, todo o que tedes en negriña son os que se aproximan, redondeando sempre 0,9, a pesar de que de ser un corpo reducido, entón sí me capta moi ben, cando nestes casos capta moi ben o que sería a relación semántica. Son menos na mesma clase. Tedes con esa Sumatra, así que son Sumatra, Java e Tanishima. E ves que entre elas, aquí calculei xa para todas, é 0,9, basicamente 1. Coas outras, non, é mellor. É verdade que en algún caso pode haber certa relevancia. Pola cuestión esa, de que a unidade é bastante ampla. Vou vos poñer un exemplo, se temos tempo, de por que este é o corpus. Aí, non temos conexión. Sí que temos, pero aquí vai ben. Vale, non pasa nada. Ben, sí, non pasa nada. Vemos con isto. En realidad, quería mostrar que, de das veces, as entidades geográficas, pois, fun na illa de Xava, e de ali, pois, fun para Sumatra. Despois de moitos días, continuamos, viñeron ventos do sur, chegaron uns navegantes que viñan do Xapón, dixeron que falaban na cidade de Pequín. Todo iso é unha oración. É unha oración, pero como é o contexto que estamos utilizando, vai nos dar unha relación con cidade. Pero xa, claro, se utilizásemos unha oración realmente como hoxe en día, non, sería moito máis exacto. A dicir, o que é a proximidade daríamos igual, porque maior xa non pode dar, pero a distancia tamén sería mellor. Digamos que os números serían máis baixos. Entón, estamos utilizando un contexto máis amplo. Perdón. Ben, entón, nada, como conclusión, a conclusión, pois iso, pois que nun corpus mesmo con desvío da norma, que non é un corpus normalizado, podemos capturar de maneira automática, facer, por exemplo, neste experimento, capturar relacións semánticas utilizando simplemente un criterio cuantitativo. Iso, habería que ter en conta que é relevante, vai ser relevante a amplitude do segmento. De feito, en realidad, isto tamén é o que se fai cando se fan os enegramas de Google, que naquela altura está utilizando xanelas fixas que probablemente den resultados máis altos. A mí non me gusta tanto porque son lingüista e prefiro traballar con unidades que sexan máis sintácticas e semánticamente relevantes, por iso traballo con oracións. E máis nada, dicir, aplicacións, obviamente, pois, ten moitas aplicacións. Isto, por exemplo, a mía poseno é o Ornet, houve aí 10 anos, cando aqueles experimentos que saíran, que tiveran reproducción na prensa, que vían os soños, que houve en Xapón, que vían os soños das persoas, ou dicían, que sabían o que podía estar pensando. En realidad, facíanse con este tipo de relacións semánticas. Facíanse naquela altura con o Ornet, que é un sistema de relacións como sinónimos, que son relacións cognitivas. As medidas que se aplicaban e que se activaban eran deste tipo, a medida do poseo. É dicir, que ten aplicacións, efectos, se buscades, a singularidade semántica ten aplicacións en múltiples campos. No meu caso, pois, obviamente, despois, é dicir, non me limitei a estas entidades, nem sequera só as entidades xeográficas, senón que pois, se pode establecer relacións entre todos os termos dun corpus. Os scripts que son sinxelos, puxen dous, un moi sinxelo que simplemente é a función, para quen queira. Entón, é a función, puxenlle con uns exemplos dun artigo, o artigo que eu coñezo que mellor explica en realidad en termos semánticos o que se está a facer. Entón, puxen os exemplos, se alguén teño xa ali a referencia do artigo, entón é simplemente o artigo, poñer o script e vai no executar. Depois puxen outro que é máis amplo, que fai tamén este traballo de crear as matrices, xera todo. Entón, aí simplemente darlle o corpus e xa fai todo o traballo. E obrigado, entón. Algunha pregunta? Bueno, gracias por la presentación. Además, recuerdo la presentación del año pasado y también me gustó mucho, así que gracias por volver. Y yo la duda que tenía era que a la hora de calcular el ángulo utilizabas la arcotangente y
Mi duda es si nunca tenías problemas, porque ahí hay un denominador que es una de las componentes del vector, y en el caso de que sea cero porque nunca aparezca acompañado de esa palabra, entiendo que te daría problemas. Moi ben, claro, sí, o que fixen é verdade, aí eliminei a onde é cero, eliminei ese. Que entonces, ¿por qué en vez de usar arco tangente no utilizar arco coseno? Que se podría sacar y creo que no te dará esos problemas. Pois, probablemente. A verdade é que hai outra, podes solucionar tamén coa hipotenusa, calcular primeiro, Claro. parece moi máis simple. Que pasa? Que eu, para este experimento, é dicir, cando xa é a matriz completa con todos os termos, cando é por HC, é dicir, aí non se opera. Vale. Entón foi moi difícil. Vale. Despois outras solucións, supoño, bueno, si solucionamos a hipotenusa. O que pasa é que así é moito máis simple. Unha división, punto, como R xa me dá a función, por iso utilizei esta función. Vale. Sí, claro. Feito xa é inversa, é tal, xa calcula todo, Sí, sí. unha única función. Obrigado. Que tal? Moitas gracias pola presentación. Eu tiña unha dúbida. Entendo que para textos modernos hai outros algoritmos xa implementados. Eu teño curiosidade de saber que pasaría se estableceses este método nun texto moderno, se crees que podería ter o mesmo éxito que tiveches con este, debido ao que comentabas, de que igual os segmentos, os corpos son máis pequenos e tes igual menos información. Que crees que podría ocurrir? Sí, moito mellor. Funcionaría mellor? Sí, vale. Pero boa parte do que se utiliza hoxe en día na inteligencia artificial, o que pasa que non son, está todo calculado. É dicir, o que fan Google e todos teñen para todos os termos dunha lingua, entón están calculada a posibilidade de a distancia. Claro. É dicir, isto non é nada novidoso, o que mostrei aquí, está moi traballado. É simplemente, pois por vir por aquí, porque me gusta R, por continuar a ver unha aplicación un poquinho máis. É que simple é en R tamén, é que simple é facer, pois resolver problemas que aparentemente parecen complexos ou si, relacións que ás veces a lingüística, este tipo de disciplinas, non as imaginamos en termos cuantitativos, e en realidade que simple é ás veces. Obrigado, moi boa pregunta. Alguna cousa? Gracias. Eu quería che preguntar se probaches este resultado contrastalo con outras distancias, como por exemplo a distancia de Liechtenstein, ou probar con algunhas ferramentas do Record Linkage, a ver se te ofrecían os mesmos resultados. Ou ao mellor non son axeitadas para este tipo de análise. É que o Liechtenstein é máis ben a nivel fonético. Sí, pero tamén sirve para comparar palabras, non sei se é mellor para comparar un corpus completo, pois sirve ou non, porque, bueno, polo que eu teño visto, incluso a mellor deixaría de ser simétrica a relación que existiría entre dous corpus, entón a mellor non é directamente unha distancia. Liechtenstein, refiriste? Sí, aplicada pois a corpus lingüísticos. A verdade é que non apliquei porque Liechtenstein, como eu coñezo, a ver, si teria moitas aplicacións de tipo de corpus. Para que? Para normalizar. Como aplicaría o Liechtenstein aquí? Para ter resultados ainda moito maiores, para poder utilizar pois bases de datos que xa teño aí, para medir a distancia co termo patrón. Aí que tiña IAOA, utilizaría Liechtenstein para encontrar a entidade, o nome que ten hoxe en día esa entidade. Aí sí, porque traballa, ata onde eu entendo, traballa máis con caracteres. Sí, entón é a distancia de caracteres. Isto é distancia semántica, independentemente da longitude da palabra, dos caracteres que teña. Despois, que outros métodos utilizei? Bueno, pois aprendizado de máquina tamén. Se te feito todo isto, despois o que utilizei xa aprendizado de máquina, unha vez que teño estes valores. Vale, pois moi ben, pois moitas grazas pola túa presentación. Obrigado.